Acompáñanos hoxe neste parladoiro don Xesé María Barxa Pérez, que é reitor da Universidade da Coruña, don Salustiano Mato de la Iglesia, que é o reitor da de Vigo, e don Juan Casares Long, reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Todos os tres representan, xa que logo, institucións claves para a galeguización da sociedade galega. O galego en todas elas é a lingua institucional e, polo tanto, estamos a falar de institucións académicas que, de alguma maneira, pero dun xeito moi preciso, representan esa Galicia oficial a que todos queremos aspirar. Sen embargo, malia os planteamentos de política lingüística que existen nas tres universidades favorables ao uso do galego, a estes espazos sociais novos, hai algo que nos preocupa, e é que hai entidades, facultades como farmacia ou medicina, onde a universidade non é capaz aínda de implantar o uso da lingua galega ca mesma normalidade que nas facultades de humanidades. Ben, eu non sería tan específico, eu diría que máis ben é o que se corresponde entre aquelas facultades, aqueles centros que están a utilizar moitas veces material que faise obsoleto moi rapidamente e, polo tanto, o difícil que ter e manter a documentación, os textos, o material das clases ao día. Iso fai moitas veces que o traballo veña fixado por un límite temporal que fai que a xente de máis, eu diría, de 50 anos, foron primeiro, en xeral, castelán falantes, e que, polo tanto, lles é moito máis doado preparar o material que teñen que revisar con unha certa frecuencia para as clases, e que se dé o tema das clases en castelán. Pero eu penso que é un problema non tan asociado. Eu podo pensar profesores e máis materias tanto de farmacia como de medicina que se están a dar en galego. Pero certamente hai unha diferencia entre as humanidades e as ciencias sociais e o que son as ciencias naturais e máis as ciencias tecnolóxicas. Con todo elo, temos que decir que o primeiro que eu saiba dos profesores que utilizou o galego para impartir as clases é un profesor de química inorgánica, que todavía está en activo nestes momentos. Xa, é que o discurso da galeguización retrotrae nos tempos, aquel debate que se provocara en tempos de Adolfo Suárez, cando era presidente, que alguén dende Barcelona dixera o catalán non é apto para facer un tratado de física nuclear. Eu creo que ese é un prexuízo lingüístico que aínda non se foi capaz de erradicar nas tres universidades, nas áreas de ciencias e nas tecnolóxicas. Bueno, hai parte pero tamén se avanzou. Creo que recordar que o ano pasado se fixo un traballo sobre tamén se pode facer ciencia en galego. E iso hai toda unha campaña feita que está accesible desde as propias páxinas web das universidades, donde personaxes señeiros da ciencia de Galicia falan de cousa tan natural como que se pode facer perfectamente ciencia desde o galego. E despois hai unha cousa de comunicación, pero que a cabeza tamén está amueblada para facer ciencia desde o galego. É que isto é certo, pero tamén é certo que se o grau de desgaleguización que existe na sociedade galega ten a súa orixe na universidade. Despois de 30 anos de democracia, de varias sucesivas leis de universidade, da segregación das universidades, tiña que terse notado un avance grande. Hai que pensar que os directivos das grandes empresas galegas hoxe formáronse en calquera das universidades, das tres universidades galegas. E, sen embargo,
Como é posible que eses directivos que se formaron nas aulas non sexan capaces, como ocorre en Cataluña, por exemplo? Eu estou a pensar nunha autobiografía de Fabián Estapé, que decía el que en Cataluña, e iso decía alguén que non era sospeitoso de catalanidade, porque non é catalán, pero foi mestre de grandes políticos cataláns, de Jordi Soler Turá e de moitos máis. Ese tipo de escola non se fixo en Galicia. Eu rotundamente digo que nos anos 60 e pico a Facultade de Ciencias Económicas fracasou no intento. Houve moita ideoloxía e pouco sentido práctico. Eso obsérvase hoxe. Bueno, eu creo que, vamos a ver, a miña opinión é que podemos facer, e as universidades galegas o fixeron, plans de normalización lingüística moi ambiciosos, non? Nas universidades galegas o idioma oficial é o galego, pero por moitos plans e normativas que fagamos, por moi ambiciosos que sexan, por moi exclusivistas que sexan co galego, non vamos a conseguir nada se non partimos de crear unha sensación e unha educación no orgullo de falar o idioma, non? E, polo tanto, a vía fundamental para isto é a seducción e o prestixio, estar orgullosos de ter o noso idioma como un patrimonio non só noso, sino que nos dá ventaxas competitivas, non? E isto que non supemos facer, e isto non se fai nin con plans, nin con normativas, nin con leis, nin con nada. Se fai precisamente educando a xente no cariño e no orgullo de ter ese idioma propio. É bastante curioso como os empresarios galegos fora de Galicia están orgullosos de ter un idioma, non? Mesmo os empresarios que van a lugares con outros idiomas presumen de falar o galego, e son os empresarios que máis falan o galego e cando teñen oportunidade o usan, non? O caso de Cataluña, que estuve recientemente ali, era, vamos, un exemplo clarísimo. Por tanto, non vamos a facer nada se nos cinguimos únicamente a normativas, non? Entón, eu creo que o traballo é un traballo de choiva fina, que ten que ir movéndose, e ademais tamén hai que pensar unha cousa. Primeiro hai que ter orgullo de selo, e tamén hai que ver a utilidade que ten falar en galego e dar a docencia en galego. Pero tamén dá traballo. Tamén dá traballo. E evidentemente non hai demasiado material para que os profesores preparen as clases en galego e o hai moito máis en castelán ou en inglés. Non é certo de que non se poda facer un tratado de física nuclear ou estudiar matemáticas en galego. Se se estudia perfectamente en chino mandalín, como non se vai a estudiar en galego, non? O asunto é que, evidentemente, hai que terlle un cariño ao idioma tremendo, porque os recursos que se dispoñen para preparar os temas, mesmo na utilización correcta do vocabulario, é moi inferior, porque o material é moi inferior, por iso é unha pescadilla que se morde a cola, non? E precisamente require un sobreesforzo. Por iso, nas universidades, cando alguén fai o esforzo de dar as clases en galego, é que é un plus, non só é suficiente ser galego falante, senón que, sobre todo unha clase onde non hai material, non? Pois é a mesma dificultad facelo en galego que facelo en inglés cando o material o tes en castelán, ou facelo en castelán cando todo o material existente no mundo para as túas clases é únicamente en inglés, non? E todo iso hai unha serie de factores que hai que ter en conta para pensar como tes que axudarlle aos docentes para poñelo de unha maneira sencilla, doada, non? E este é un pouco... Eu estou de acordo nesa explicación da seducción, porque pode haber moitas leis, moitas ordes, moitas ordenanzas, e de feito esta é unha sociedade na que hai moito ordenamento xurídico e moi pouco cumprimento del. Eu li aí ben pouco nas memorias de Luís Tobío, que chegou a ser diplomático, que alá no ano 24 el foi profesor auxiliar de Historia do Dereito en Santiago, e dixo, preparei con tanta ilusión o curso de Historia na Facultad que o deino en galego, e non pasou nada.
ninguén me protestou. E estamos a falar do ano 20 e pico, que era unha sociedade moi elitista. Eu creo que este tipo de exemplos son os que habería que transmitirlle, por un lado, ao novo profesorado e, por outro lado, ao alumnado. De aí que pense que, e estou convencido de que a pedagogía é fundamentalísimo. Non entendo como nunha facultade de Dereito só hai 8 profesores que dean as clases en galego en Santiago. Pero, curiosamente, a Facultade de Dereito está nestes momentos inmerso nun programa de incrementar de xeito moi notable o ensino en galego. A min alédame moito esa aclaración, porque desde a Irmandade Xurídica Galega estamos a traballar na incorporación de sectores profesionais do dereito, na xudicatura, na profesionais liberais do dereito, procuradores, cando non daba ninguén un peso por este traballo, que era dificilísimo. Ás veces os decanos dos colexios de abogados dicían, vos sodes uns idealistas. E hai 3 anos que empezamos, e hai hoxe o pé de 100 profesionais entre xuíces, fiscais e abogados con unhas expectativas de futuro que demostran que, por un lado, a Facultade de Dereito, a única que había antes en Santiago, non era capaz de transmitir galeguidade a eses futuros xuristas e, sen embargo, eses xuristas hoxe destapan a súa identidade e estánse incorporando con naturalidade, sen caixa leis, nin ordenanzas, nin nada desto. De aí que eu creo que, e a pregunta que eu faría a Xosé María, o reitor da Universidade, se non habería que pensar nun plan que supuxera trasladarlle ao profesorado e aos ensinantes máis que o cumprimento dunha ordenanza de normalización lingüística, exemplos. No, eso é o mesmo que decía Salustiano antes, é dicir, é un feito que se está producindo de forma natural. Incluso tratamos de incentivar con pequenos incentivos que pode ser de eso, de cando se imparten a docencia en galego e que hai que producir material, eso se lle valora ao profesor en algún desconto de horas, eso estamos a facer. É buscarlle, decir, mira, se pode facer, se pode facer de forma natural, evidentemente vai levar un traballo, producir algún manual novo, demais, pero que é factible. Aí producese, ademais, unha situación que as novas xeneracións que están a chegar á universidade foron educadas, prácticamente moitos en galego, polo tanto, é unha situación normal, xa se non extraña a ninguén que un profesor chegue e empeza a impartir en galego con toda a naturalidade. Entre o exemplo, máis un pouco o estímulo, cousas moi pequeniñas que podemos facer, eso se está a producir. Se está a producir lentamente, porque é choiva fina, é verdade, pero notase o avance. Eu volvo outra vez ao reitor da Universidade de Santiago porque é a única que ten a Facultade de Medicina. Se hai algunha institución hoxe bastante desgaleguizada é a sanidade. Desgaleguizada é a sanidade. É un contrasentido, porque chega a un hospital e maioritariamente os pacientes falan en galego e, sen embargo, o persoal facultativo e auxiliar falanlle en castelán aos pacientes. É o que dicíamos hai un momento, por que non facemos oficial o que é normal? Por que existen prexuizos lingüísticos por parte do persoal sanitario? Porque se cadra na Facultade de Medicina non recibiron esa formación humanística. Non, eu penso que non. Tradicionalmente, precisamente a Facultade de Medicina estivo asociada e os egresados da Facultade de Medicina, os médicos, estiveron asociados a movimentos ben humanistas ou ben galeguistas. Poderíamos falar dende xente como Domingo García Sabel, como Xerardo Fernández Albor, como Agustín Sisto Seco, como moitos deles que tiñan o galego como idioma habitual de fala. Eu penso que o problema é o problema da sanidade, a presencia da universidade nos hospitais é anecdótica hoxe en día. Hubo un tempo que non, no Hospital de Santiago, agora mesmo non representan os profesores
no hospital clínico representan aproximadamente un 10% dos facultativos. A inmensa maioría é persoal estatutario que non ten nada que ver ca propia facultade de medicina. Outra historia é o que foi no pasado, que o hospital era propiedade da universidade, pero agora non. O hospital é do Sergas e a inmensa maioría dos facultativos que ali están non teñen relación ninguna ca universidade. Por tanto, é dicir, que ese problema, eu penso que é un problema, digo yo como sinto, a nosa xeración, os que somos maiores de 50 anos, que nos criamos en cidades, a lingua da nosa formación foi o castelán. Dende o primeiro grau de primaria ata o remate da carreira foi sempre en castelán. Agora non, agora xa son galego-falantes, os rapaces de 30 anos ou de 35 anos para baixo son bilingües, son absolutamente bilingües. Eu penso que o cambio, o gran cambio, que non o estamos a notar agora mesmo, está a producirse nun plazo de 10 anos, cando a nosa xeración se xubile. Eu creo que non é un problema da Facultade de Medicina nin da clase médica, é un problema de que precisamente, derivado co que dixe antes, da falta de prestixio, da falta de autoestima, non é o galego un idioma instalado nas clases medias e sobre todo na clase media alta, no que se chamaba antes a burguesía, non? E entonces é moito máis difícil atopalo en determinados sectores profesionais e en determinados, digamos, núcleos, sobre todo urbanos, non? Porque realmente a formación a teñen en galego e o perden cando na clase social na que se moven non é o idioma. O exemplo moi claro temos en que nos hospitales, evidentemente, os pacientes falan galego e a maior parte do cadro facultativo non o fala, pero determinados eslabóns intermedios si o falan máis, en cambio vamos a médicos de familia, a calquer pobo, e todos falan galego. O sea, non ten nada que ver o que pasaron pola Facultade de Medicina, non? É dicir, non é unha responsabilidade da universidade. Inversión lingüística. Claro, evidentemente. Entón, por eso digo que hai que traballar ca seducción, non? E, evidentemente, por eso, cando falamos de galeguizar Galicia na clase empresarial, todo empeza con que o empresario ou os executivos, os mandos altos, falen de maneira natural galego, non? Non só non pasa nada, senón, oi, que gusto poder falar en galego, que todos os que están aquí entenden galego. E cando ven alguén de fora, bueno, ahora teño que falar castellano, teño que falar inglés, ou teño que falar francés, porque teño que falar cos que me entenden, e no que me entenden, non? Por iso as medidas teñen que ir pola vía de solución. Nos na universidade, o que ahora vamos a poñer en marcha, é o que chamamos contratos programa por obxectivos, non? Con cada facultade, con cada escola, non? E un dos elementos que polos cales se lles va a dar recursos, non? Tangibles e intangibles aos centros e pois polos resultados de utilizar distintos idiomas, non? E fundamentalmente o galego, non? Entón, isto son cousas que van a facer de maneira natural máis efecto que, evidentemente, ter un plan de normalización lingüística enormemente ambicioso. Por exemplo, Compostela tuvo plans de normalización lingüística moi ambiciosos, incluso, según moita xente, moi radicais, non? Pero, e moita xente loita porque se aproben esos plans, non? E precisamente están tirando pedras contra o seu propio tellado porque a facelos tan exixentes, tan imposibles, provocan un rechazo que fai que a xente que de unha maneira natural se achegara non se achega. E en que se queda? En papel mollado. Bueno, eu ainda nese aspecto non, porque eu penso que a presión social xunto co feito, por exemplo, comparando Galicia e Cataluña, por poner dous exemplos da Península Ibérica. Ali había unha burguesía que falaba o catalán, que o tiña como lingua propia, e nós non o tiñamos en Galicia. Era a lingua do rural, non era a lingua das grandes cidades. E, polo tanto, eles sempre conseguiron manter o catalán como unha sinal de identidade. E de prestixio, e de valoración social. E cando nós academos esa capacidade de darlle
o nivel dun plus, de carácter marcadamente a consideración que dentro do global que estamos a vivir é tan importante como o global a diversidade. E precisamente que a nosa diversidade, entre outros aspectos, estea asociado que a nosa lingua e cando o galego será de xeito a forma normal de falar e non é un problema de inmersión, porque para un castelán falante facelo en galego é moito máis sinxelo que para un castelán falante facelo en catalán, xa non digo en euskera, non? Pero é moitísimo máis, porque está moitísimo máis próximo. E, polo tanto, aí temos unha cuestión que simplemente de valoración social. Eu penso que aí radica, xa non é a televisión, xa non é que penso que é moi importante ter un canle de televisión única e exclusivamente en galego, o mesmo que a radio. Eu penso que iso marcou un antes e un despois no mantemento da lingua. Independentemente dos contidos, independentemente das cousas, eu penso que iso foi un elemento moi importante dentro do esforzo de mellorar o grado de penetración. Pero a clave aquí é darlle o valor social, que agora non é un problema de inmersión. Estou convencido, porque é moi doado. O valor social é conseguir que todos nos sintamos orgullosos de ser galegos. E que, ademais, falamos galego cada un dun xeito diferente. Xa sei que cada vez máis e as novas... Eu estaba a escoitar outro día un reportaxe que fixeron nos anos dende os 70 ou 90 de recoller formas de falar galego, que o teñen todo recollido no ILGA, de formas de falar galego, que agora se escoita neses mismos povos falar galego e xa é un galego totalmente diferente. Claro, xa é homoxeneizado. E antes cada un del tiña as súas características propias. E agora, cando a xente fala ese galego, lle din, ti estás a falar mal, porque ti estás a meter estas palabras que non tiñas que meter. Ti estás... E non, é que era un galego moi persoalizado aos distintos lugares, quizáis porque, claro, non había esa capacidade de movimento que temos agora, e mesmo ese exceso, como estabades a decir, de normas. Estamos todos de acordo que para normalizar o galego ten que haber prestixio social, que para normalizar o galego ten que haber naturalidade e non outras formas coercitivas. E, sobre todo, ten que haber naqueles que pretendemos que os demais nos secunden autenticidade, porque de nada vale predicar e facer o contrario, que é o que se está ocorrendo no rito da política. Precisamente ese labor socrático que estamos a facer no Foro Peinador, no que veñen de participar os tres reitores. Eu, para rematar, preguntaríalle aos tres reitores, logo de agradecerlle por segunda vez a presencia no foro, que valoración fan desta plataforma. Eu creo que, bueno, dixemos xa máis dunha vez en público e en privado que o Foro Peinador ten esa ventaxa de poñer en contacto o sector empresarial que é unha forte importante de presencia social e capacidade de impulso de Galicia e que estemos ás universidades tamén é parte da nosa tarefa. Ese é outro dos cambios que se produciu. Hoxe a universidade está máis próxima ao mundo da empresa, en xeral, do desenrolo. Ese cambio, no Foro Peinador, pois, digamos, levamos a normal algo que
que estamos a facer. Entonces, ese contacto que temos cada universidade con a universidade hoxe se fala o linguaxe de spin-off, de empresas de nova de creación, de ese linguaxe que é moi relativamente recente na universidade, en vez de 800 anos eso ten 5 ou 10, pois eso no Foro Penador é unha plasmación de, nos parece moi normal, de feito vamos coincidindo con xente que a su vez coincide con nós en outras actividades propias da universidade. Por eso digo, en ese sentido, que o entendemos como unha plataforma máis que nos vale a todos para esa relación e esa difusión. Bueno, para min, máis nos tempos que corren, o Foro Peinador é un exemplo do que neste tempo necesitan os ciudadanos. Os ciudadanos necesitan mensaxes que seren confianza, que podan devolverlle a confianza ás institucións. E só podemos, desde as institucións, tanto públicas como privadas, como as que se reúnen no Foro Peinador, devolver a confianza con feitos. E os feitos sempre se fan a través da cooperación, colaboración e posta en común. Entón, o Foro Peinador é un conxunto de xente que temos a mesma sensibilidade e que vamos a predicar co exemplo no uso de galego pola vía da seducción, pola vía do prestixio social, do pragmatismo e da naturalidade. E isto é algo fundamental, porque só desde a unión de forzas, só o feito de que os mensaxes que nos chegan desde nós hacia a nosa esfera cercana, pero o que tamén podemos decir dentro do foro a sociedade e os ciudadanos en xeral é que estamos traballando xuntos por algo. E iso é o que devolve a credibilidade perdida dos ciudadanos hacia as institucións. E aquí estamos institucións públicas e institucións e empresas privadas. E isto é o que necesitan, e, polo tanto, para min é un vehículo e un exemplo claro do que hai que facer e do que vai a posibilitar que cheguemos de unha maneira máis clara a conseguir estes objetivos. Para min é unha plataforma onde me sinto cómodo, porque aquí ninguén está en virtude de unha ideoloxía, cada quen pensa como lle parece, pero que fai é participar nunha idea que incorporar lo galego de xeito natural na vida de Galicia e que o estamos a facer voluntariamente, non forzados nin por normas, nin por razóns sociais, o estamos a facer sobre un xantar, sobre unhas actividades, sobre un sentir común, de que temos que facer este traballo, e todo o demais, que moitas veces é o que fai que as cousas se establezan resistencias fronte a eles, pois non está. É unha plataforma nese sentido ideal. E aquí o que resiste e persiste termina gañando. Eu penso que é a mensaxe. Non é un problema de hoxe non ser moitos, sino un problema de seguir convencendo a xente de que aquí pode sentirse cómodo a maiores de todo o que representa fora do Foro Peinador. Pois agradecemos a presenza neste parladoiro dos tres reitores e o apoio que están prestando en esta iniciativa e o que allá nos podamos ver noutras ocasións e celebrar que isto vai medrando, que eu estou seguro que sí.